Son Concha García. Escollín esta foto porque, bueno, tráeme moitos recordos, inda que cando esta foto foi sacada eu ainda non nacera, é do ano 50. Aí está miña madriña e, bueno, e o seu marido, miña madriña que se chamaba Cristina e o seu marido Manolo, que, bueno, non era o meu padriño, pero era meu tío. Detrás deles aparece a casa que construíron con moito esforzo para facer, digamos, o seu nidiño de amor, que é donde viviron toda a vida. A parte deso, a min esta foto, eu que sei, gústame moito porque na parte de atrás vese pois a nosa escola, donde desde pequeniños ali fomos todos, meus irmáns e máis eu, e toda esa paisaxe preciosa desde o meu punto de vista. A día de hoxe esta paisaxe está moi cambiada, evidentemente moi cambiada. A casa, bueno, algo cambiada tamén está, non moito, pero está aí. Chámame a atención pois ese contraste que se ve aí, ese coche que nunca soubemos de quen podía ser, porque nosotros non tiñamos nin bicicleta, e aparecer ese coche así na porta, pois chama a atención. Non sei quen sería, nunca tuve ninguén que me explicara.